Bos días! Moi bos días! Aquí me vedes no meu xardín da miña maravillosa casa que é a biblioteca. E aquí xa estou outra vez con todos os meus maravillosos contos. Agora ainda teño máis. Mercáronme un montón de contos para poder compartir con todos vós. Ai! Estou desexando invitarvos a que volvades á Biblio. Si, teño unhas ganas de vervos, de que vos veñades á Biblio e de eu ir a vervos as vosas escoliñas. Si, moitísimas ganas. Pois nada, mándovos unha aperta ben grande e, mentres tanto, ide medrando moito, que aquí as bibliotecarias teñen un montón de sorpresas e eu especialmente estou desexando vervos outra vez. Unha morea de bicos. Taloguiño!